A Asociación Cultural Civitas Limicorum, en colaboración co Concello de Xinzo de Limia, organiza para o vindeiro 30 de maio a terceira concentración nacional de vestais, Vestalias 2026. Este evento, que continúa buscando o seu oco dentro do panorama de recreacionismo histórico da península, reunirá a diferentes agrupacións para poñer en valor a figura da muller a través da cultura da antiga Roma. Como gran novidade nesta edición, a xornada comezará ás 5 da tarde coa incorporación por primeira vez de xogos infantís para chegar á festa aos máis pequenos. Posteriormente, ás 7 terá lugar o desfile inaugural e ás 7:30 o prendido do lume sagrado. Un dos momentos centrais da tarde chegará co acto Torta de Mola na antiga Roma, representado polas vestais de Astures e romanos de Astorga. A programación nocturna iniciará coa danza do lume sagrado a cargo das vestais de Mérita Ludical Mérida. A programación enriquecerase co espectáculo profesional de lume de Celtia, que servirá de preludio á preservación do lume sagrado protagonizada polas vestais do Ar de Lucus de Lugo. Para concluir a noite, ás 12 terá lugar o lanzamento de Faroliños. Este acto presenta como principal novidade a súa apertura a todo o público, convidando a calquera persoa que o desexe a chegarse para lanzar o seu propio faroliño e pedir un desexo ao ceo da Limia.